En Santiago hai moito do que falar e agora tamén hai debate. Cada luns ás 12 do mediodía en Radio Líder Santiago abrimos os micrófonos para analizar o que pasa na cidade. Actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Doce, 13 minutos do mediodía deste luns 11 de maio, pois aínda estamos coa resaca emocional de todo vivido esta fin de semana co ascenso do Monbus Obradoiro á máxima categoría do baloncesto español, a ACB, pois logo dun partido no que vibramos no multiusos fontes do SAR, no que a cidade pois viviu un momento histórico completamente volcado co Monbus Obradoiro, que seguiron as festas, as celebracións o sábado con esa recepción por parte de toda a corporación municipal, a xogadores, a directiva, o corpo técnico do Monbus Obradoiro, que finalizaba con esa festa, con ese broche de ouro na Sala Capitol. Hoxe vamos dedicar este tempo de Hai Debate a falar pois desta xesta do Monbus Obradoiro cos representantes das 4 forzas políticas con representación no Concello de Santiago e tamén da programación das festas da Ascensión que comezan mañá e que sin duda pois son as festas máis picheleiras da nosa cidade. Teño xa o meu carón a Pilar Lueiro, representante do Bloque Nacionalista Galego. Benvida, Pilar. Hola, moi bo día. Podía a Nerea Barcia por parte do Partido Popular. Benvida, Nerea, de novos estudios de Radio Líder. Bo día. Podía Marta Val por parte do PSDG-PSOE. Hola, bo día, que tal? Benvida. Xanduro por parte de Compostela Aberta. Benvido tamén, graciñas os 4 por facer un oco nas súas axendas para estar connosco aquí. Grazas, Sara, e un saúdo a toda a xente que ten a paciencia de estar aquí escoitando. Bueno, dicía eu que vivimos un momento histórico na nosa cidade, non? Con ese título de campións de primeira FEP do Monbus Obradoiro que lle valeu o ascenso. Como viviron primeiro, en primeira persoa, vostedes 4, pois ese ascenso do Monbus Obradoiro á ACB? Pilar. Bueno, pois é a verdade que con moitos nervios, pero tamén con moita emoción, alegría, e a verdade que, como dicía, un momento histórico que paga moito a pena vivilo, e todo o que sufrimos durante 2 anos, porque non foi só este ano, pero, bueno, como dicía o outro, moito orgullo e satisfacción. Nerea? Pois para min foi un día super bonito, tamén moita emoción, moitos nervios antes de entrar. Puiden compartir o partido co meu peque da mellor compañía imposible e disfrutámoslo ao máximo. Tamén vimos momentos de nerviosismo, de a ver si vai, si non vai, pero vamos, increíble. O sea, para repetir sen dúbida. Marta. Nada, un día estupendo, a verdade, con moitísimos nervios, con moitísima emoción e con moitísima alegría polo merecidísimo ascenso, como dixo Pilar Lueiro despois, bueno, de 2 temporadas na categoría máis baixa, pois a verdade, subir a ACB, a verdade que é un notición maravilloso, máis que merecido e bueno, o disfrutei como creo que o disfrutamos os que estamos aquí todos presentes, a verdade. Si, eu do fe dos nervios de Pilar, que a tiña sentada adiante e a pobre non parou quieta en todo o partido. A verdade que si, eu comparto cos miñas compañeras de tertulia esa emoción, aparte que eu creo que tuvo todos os ingredientes. Comenzou dubitativo, Obradoiro, preocupounos a todos, logo foi collendo o ritmo, o ambientazo que había no pabillón era espectacular, tanto no pabillón dentro como fora, e bueno, e todo eso crea aí vaiche subindo en crecendo ata a vitoria final, que foi realmente un momento moi bonito e creo que moi importante para o noso municipio. Desde logo que sí. Que impacto creen que pode ter, pois, ademais no ámbito deportivo, pois a nivel social, económico, de proxección para a nosa cidade? O xornal El Correo Gallego fala de unha inxección económica de máis de 3 millóns de euros para a nosa cidade.
que impacto que pode ter este ascenso? Bueno, o impacto é moi importante. Sempre se fala do Camiño de Santiago cando que o turismo deportivo deixa na cidade moitísimos cartos, porque cando ven un equipo, aínda que sea de nenos cadetes ou infantís a xogar a cidade, a familia ven detrás. Nos estamos falando xa, bueno, levamos falando meses dos xogos do Eixo Atlántico que se van celebrar na nosa cidade entre o 5 e o 10 de xullo. Van xuntar a 2.300 deportistas na cidade de 28 concellos. Como baixamos a idade, esperamos que detrás deses 2.700 veñan as familias, porque veñen rapazas de 13 anos. Creo que hai que darlle moita máis importancia a xente que ven acompañando os clubs deportivos, en donde imagínate un Obradoiro en ACB, que van vir equipos importantísimos, que xa viñan tamén agora, xa o partido do Obradoiro ven xente que non é de Santiago. Entón, a importancia é vital para a cidade. Nerea? Si, tamén, eso, pois un impacto moi bo para a hostalaría, o que se vive antes é un encontro de unión, de forza, ben eso, xente de fora non só da nosa cidade, e creo que isto vai a ser moi importante, non? Que ese ascenso, esas ganas de sentir outra vez, vivir esos momentos previos, ese nerviosismo, e ver a caldeira chea impresiona, e vamos, creo que estará a altura e van a ser días moi importantes para a nosa cidade. Marta. Pois, a ver, é evidente que o ascenso do Obradoiro vai ter un impacto importante non só deportivo, sino tamén económico, no tecido económico de Santiago, impacto que todavía está por cuantificar, porque ese dato que publicaba el Correo Gallego creo que é dun estudio da Universidade de Vigo do ano 2016, con lo cual, bueno, probablemente o impacto sexa superior, co cal é unha moi boa noticia, pero non todo é baloncesto, e isto tamén creo que hai que poñer en valor, porque en Santiago temos outras entidades deportivas que quizáis desde un perfil un pouquiño máis baixo están facendo porque, bueno, non ten tanta repercusión quizáis, están facendo un traballo importantísimo, é dicir, desde o deporte máis profesional, como pode ser a Sociedade Deportiva Compostela ou o Club Arteal de tenis de mesa, ou outros equipos que son importantes como Hockey Raxó, e a verdade que, bueno, está aí o clube femenino loitando por subir a Hockey Liga de novo, e, bueno, a verdade é que todo isto pois pon de manifesto algo que creo que estamos todos de acordo, que temos un tecido deportivo importantísimo, tanto profesional de élite, que se pon de manifesto co ascenso do Obradoiro, pero tamén un tecido deportivo de base moi bo, e creo que dende os poderes públicos pois temos que poñer o foco en poñer poñer a disposición deste tecido deportivo todas as ferramentas que sexan posibles por parte das distintas administracións públicas, non só da local, sino tamén da autonómica, pois para conseguir realmente pois que teña pois unha repercusión pois tamén importante na cidade, porque a pode ter a través pois de eventos deportivos de maior calado, o tecido, como se chama, o turismo deportivo, non? Eu penso que en outras cidades en Galicia sí que está tendo bons resultados, co cual, bueno, creo que en Santiago tamén nos podemos posicionar ao respecto, porque tecido temos máis que dabondo. Xan? Sen dúbida, e non quero repetir as miñas compañeiras, o aspecto económico é importante, pero eu creo que é igual de importante ou máis o impacto que ten emocional na cidade. É unha reivindicación do compostelarismo, do picheleirismo, de orgullo, de cidade. Creo que aínda non o temos suficientemente avaliado, pero creo que é moi importante. E logo, en terceiro lugar, o efecto arrastre que poda ter ao respecto do resto do tecido deportivo, como mencionaba Marta, nomeadamente o baloncestístico de todos os equipos de categorías inferiores do propio Obradoiro, que teñen convenio co Obradoiro, o
o que funcionan independentemente, pero todo eso sí que ten un efecto arrastre, un efecto de tes onde mirar, tes un referente onde chegar, e creo que eso iremos vendo o impacto pois ao longo da vindeira temporada e todas as moitas temporadas que nos quedan na ACB co Obradoiro. Moi ben, pois graciñas aos catro por esta primeira parte do debate. Vamos a entrar xa na segunda a falar desas festas. Estamos ás portas das festas da Ascensión, sen dúbida pois as máis picheleiras do ano. Arrancarán mañá, serán as tanxugueiras as que abran esas festas, que por segundo ano consecutivo van a estar de novo nas festas da Ascensión, e despois seguirán días ata o domingo pois de diferentes actuacións, concertos. Tamén moi importante a parte da tradición que se respira en Santiago nestas festas, con citas como o torneo da chave, a feira cabalar, a carreira da Ascensión, a festa dos maiores, os cabezudos, bueno, pois cunha ampla programación, todas as actuacións todas de balde, este ano tamén. Estaba mirando a concelleira Pilar para que me confirmara, efectivamente, todas de balde. Eu lles pregunto, pois, nestas festas que encabezan Tanxugueiras, Mondra, Albarreche, que o goberno pois volve a apostar por poñer en primeira liña a música feita por artistas galegos. Se consideran pois que ambiciosa esta programación, como valoran a programación en global destas festas da Ascensión do ano 2026. Se queres, Xan, comezo por ti, porque comecei antes por Pilar. Sí, pero díxeme fazer unha aclaración antes de que empece. O das Tanxugueiras non é un concerto, Sí, non é a presentación do disco, é un acto que elas fan, do que nós tamén pouco sabemos, porque así nos lo indican tamén desde os seus representantes, que non é un concerto. Eu en ningún momento, cando presentei o programa, dixen que era un concerto. Digo porque que non vai a xente ao Obradoiro pensando que vai a estar nun concerto das Tanxugueiras. Vai haber a presentación, é un acto no que presentan o disco. É unha presentación que terá lugar a partir das 8 da tarde, mañá, na Praza do Obradoiro. Pero digo que non vai a ninguén engañado pensando que vai a un concerto das Tanxugueiras. Perfecto, queda aclarado. A interrupción. Xan. Sí, é certo que estas, xa se dixo moitas veces, son realmente as festas de Compostela, as festas auténticamente picheleiras, as do Apóstol tamén, pero xa teñen uns componentes moito máis amplios. As da Ascensión son as propiamente nosas, e por iso creo que xa se fixo no noso mandato anterior a aposta pola música local. É moi importante porque é representativa do que se desenvolve no noso municipio. Pero tampouco é únicamente concertos, as festas, hai moitísimas actividades distintas que ás veces quedan nun segundo plano porque todos estamos pensando nos concertos. Temos evidentemente a feira cabalar, temos o torneo de chave, temos concertos pola rúa de coros da propia cidade, temos as agrupacións de baile tradicional da nosa cidade tamén polas rúas, bailando en público. Quero dicir que eso para min persoalmente, máis que os concertos, é o que realmente define as festas da Ascensión. A rúa, a actividade na rúa, o compartir, o cruzar, o ver que se está facendo na cidade, a xente que se implica voluntariamente en manter as súas aficións, manter as súas músicas e vela todo en directo mentre estás paseando, pois eu creo que un dos aspectos que máis me gustan a min personalmente destas festas. Marta? Bueno, a ver, o primeiro que quixera decir é que, bueno, estaría ben que o cartel se anunciase un pouquiño antes, porque a verdade, pois, se anunciou a un mes, a unha semana do inicio das festas e bueno, estaría ben que se anunciase un pouquiño antes, sendo consciente que estas festas son as festas eminentemente picheleiras, pero bueno, sempre en función tamén do atractivo que poida ser o cartel, sempre pode servir pois para atraer xente de outros lugares, con lo cual, bueno, a antelación nese sentido, pois a verdade é que supoño que algo que a concelleira Pilar Lueiro pois tamén é consciente, seguro que pois tratará de mellorar para vindeiras ocasións. Polo demais, decir, a ver, nós creemos que, bueno, o cartel, o plantel de cartistas que hai no cartel, pois son bons artistas, eso eu penso que non podemos poñelo en dúbida, e aínda que as Tanxugueiras pois non sea un concerto ou uso, pois bueno, tamén que formen parte ao fin e ao cabo pois
do cartel, igual que Mondra, a verdade, eu creo que son artistas recoñecidos, que hai que poñer en valor, porque ademais están a facer unha extraordinaria labor de posta en valor precisamente da nosa cultura e da nosa tradición pois, por todos os lugares de España e de fora de España. Eu creo que eso, ademais, hai que poñelo en valor, pero isto non quita que bueno, que eu creo que antes o mellor había como unha certa expectación ao redor do que iba a pasar nas festas da Ascensión, incluso nas festas do Apóstol, e esa sensación, esa espera expectante, pois eu creo que pouco a pouco foi desaparecendo, porque, bueno, ano tras ano, pois nos estamos encontrando con un cartel bastante, bastante parecido. A verdade, eu creo que igual eso está un pouco asociado a que todo é gratuito, ou mellor hai que introducir no debate pois a posibilidade de promover outro tipo de concertos que non sean todos gratuitos, combinar a oferta, porque eu entendo que tamén ten que existir oferta gratuita, pero igual tamén hai que combinar pois outro tipo de oferta pois un pouco para diversificar un pouquiño máis, traer ao millor outros artistas de renombre pois nacional, non sei se internacional, a verdade, son consciente que non podemos competir co Coliseum, a verdade, xa solo desde o punto de vista do aforo, porque o Coliseum creo que ten capacidade para máis de 11.000 e nos na Caldeira, bueno, no Multiusos do Sar en torno a 3.000 pode ser ahora mismo, perdón, 6.000, en torno a 6.000, disculpa, sí, ahora estaba dicindo 3.000 e veu má cabeza o número de persoas que había outro día no partido, pero en torno a 6.000, eu penso que o Coliseum falo de memoria, creo que chega hasta 9-10.000, sí, usando pistas. Creo que para Rapa foron cerca de 9.000. Sí, de 9.000. Bueno, pues entonces, bueno, ainda así eu creo que o Coliseum ten maior capacidade por aí, bueno. Pero aínda así temos outras instalacións, incluso tamén no Monte do Gozo, eu creo que tamén se poden facer uso desas instalacións. Bueno, cabecea a concelleira Pilar Boeiro. Claro, pero bueno, eu creo que falando sempre podemos chegar a acordos. No sentido de que, bueno, de que temos que tratar de buscar, bueno, non só artistas locais, que son moi bons artistas, a verdade, eu quero poñelo, quero deixalo clarísimo, pero eu creo que deberíamos de tratar de diversificar un pouquiño máis e tratar de ser un pouquiño máis ambiciosos, traendo algún artista de renombre de nivel nacional ou incluso internacional. Pero bueno, eu son consciente que eso abre o debate de que pois o mellor hai que poñer concertos de pago. Eu creo que non é tampouco unha mala opción, a verdade. Nerea? Pois eu quero empezar a miña intervención dando ya noraboa a calquera comisión de festas do rural ou de barrios de Santiago, porque fan con menos presupostos, fan mellores festas que o cartel que temos para as festas da Ascensión, as festas tan importantes. Temos artistas vos, quedamos un pouco tristes porque as Tanxugueiras pois non é concerto, sino é a presentación dun disco, xa restamos un concerto menos, ven un programa moi pouco ambicioso, un programa tampouco, bueno, no digital que foi o que vin eu, non ven moi explicado, non? Porque aquí pon que vai haber, por exemplo, o venres 15 de maio corais, pois que corais vai haber, non veñen os nomes das corais aquí, bueno, polo que acabo de descargar, e unha orquesta só por día, temos charangas moi boas como Unha Bebe Máis, que son aquí rapazada de Compostela, que pon a todo o mundo en pé, non fai falta un presuposto moi grande para poder ter as rúas cheas, axudar a hostalaría, e a Ascensión non só é enfocado na zona bella ou as atraccións na zona nova, hai rural que tamén forma parte de Santiago, forma parte destas festas, temos outros espazos, debería de ser unhas festas para todos os públicos, e as festas da Ascensión merecen ter un cartel máis ambicioso. Vivimos as festas da Pascua en Padrón e foi impresionante, todo cheo de xente, cuns cartéis moi bons, con Nove Louro e artistas do momento, no Concello de Ordes, Mondra, e outro onte na festa da Troita igual, e aquí vemos un cartel moi pouco ambicioso para o que merece a nosa capital, a verdade. Pilar. Ben,
Eu creo que nós desde o primeiro momento apostamos pola cultura de noso, pola música do país. Eu creo que a música sexa en galego e artistas de aquí non lle resta calidade ninguna. É certo que nós temos as festas as máis picheleiras, primamos artistas que sexan de Santiago ou, bueno, polo menos da comarca. Eu non sei, Nerea, que programa de festas mirou, pero Mondra estará aquí. Estou falando eu. Mondra está o xoves na Quintana e no Velouro está o venres na Quintana. Artistas, temos o mércores, teremos o concerto dos 40 Santiago 40 Pop, no que hai artistas nacionais e artistas galegos. Xa digo, o xoves temos a Mondra con artistas convidados. O venres temos o Composfest, no que temos o artista que vai estar en todos os cartéis de festivais de Galicia deste ano, e que ven de triunfar, de facer un bolo en Madrid, que é no Velouro. Que, aínda que, bueno, que todos sabemos, problemas polo nome, que é de Louro e vive en Santiago. E o sábado e o domingo teremos a Romería das Flores, no que o cartel, un artista máis importante é a familia Camaño. E o domingo teremos, coincidindo co Día das Letras Galegas, teremos un espectáculo de poesía e música con xente como as bueno, non me sabe o nome das dúas irmáns estas. Bueno, un espectáculo bastante grande na Quintana tamén, para facer homenaxe a Begoña Camaño, que é a homenaxeada no Día das Letras Galegas e que tivo moito que ver coa nosa cidade, que viveu na nosa cidade e estivo no tecido cultural da nosa cidade. Ademais, temos a nosa banda municipal. A banda municipal de Santiago fai uns espectáculos incribles. Entón, sí, que tamén está nos barrios. Tamén vai aos barrios, sí. Sí, por iso. Bueno. O xoves coa agrupación folclórica Colexiata de Sar e o domingo en San Martiño Pinario co seu programa habitual dos domingos, que non sei cantas veces fuche ver a banda. Varias veces. Por outro lado, temos a... Non cuestiones o traballo que fago, deixo de temos, facer como artista, bueno, como traballo que se fai aquí na cidade, temos as escolas de baile da cidade o sábado pola mañán polas rúas da cidade, animando a xente, e pola tarde temos as corais, que tamén son xente de Santiago que está todo o ano ensaiando e traballando para algún día poñelo en escena diante das seus cidadáns. A mí pareceme que o programa das festas é un moi bo programa, porque non levamos actuacións fora do que é o núcleo, porque son 4 días de festa, nos levamos fora do núcleo cando son as festas do Apóstolo, e donde aí sí temos xa confirmados artistas internacionais, que ten razón, eu estou de acordo con Marta, sí deberíamos de anuncialo antes, trataremos de facelo tamén antes co do Apóstolo, que o temos prácticamente pechado, pero eu creo que xa digo, eu creo que a música nosa, a cultura de noso, non lle resta calidade, nin ten nada que envidiarlle ao que ven de fora. Nerea? Nadie lle restou calidade ao noso, todo o contrario, xa volvín a repetir, temos aquí charangas moi boas e non hai que traer charangas de fora como noutras ocasións trouxeron, da nosa cidade incluso, apoiar máis o que temos cerca, non restamos o galego, sino moito máis. Temos artistas, fomos ao Cruceiro Fest, fixeron todo chavalada con cancións en galego que veñen pisando moi forte, e iso nos dá unha importancia moi grande a nosa lingua, e xa non aquí, sino fora de Galicia, pero o cartel non é ambicioso. As corais que van a tocar todos ao mesmo tempo, vais a repartir as horas para que toda a xente as poida ver, como vai a ser esa distribución das corais, porque pon as prazas, pero o horario de 6:30 a 9, vais a ter que desplazar a xente para poder ver corais, tense que rifar a cal vou ou a cal non vou, non quedou claro. Bueno, a ver, eu non sei, xa digo, non sei que programa miraches o que aparece na páxina web. As corais van a actuar nas prazas igual que os grupos folclóricos, e o sábado fará unha actuación conxunta no principal.
é o que Está aparece. está no programa. Sí, pero non aparece o do venres 15 de maio de 6:30 a 9 concertos corais Toural, Cervantes, Obradoiro e Santa María Salomé. Non se sabe que coral vai a tocar cantar en calquera destas prazas. É o cartel o que ten acceso á veciñanza de Santiago. Anería máis a quen nos escoita. Venres, a 6:30, na Praza do Toural, coro Voces de Compostela. A 7, no Cantón do Toural, coro Asubío. A 7:30, na Praza de Cervantes, coral Alegría de Compostela. Onde aparece ese cartel? Publicado na páxina... Está no programa, Nerea, está no programa. Pero na páxina digital? Vamos a ver, este é o programa. Na páxina digital, aquí non aparecen... A verdade é que non consultei o digital porque... Pois claro, cando facemos un programa habrá que mirar tamén o digital, porque aí hai xente que mira solo o digital. E creemos que o programa ten que ser igual. Da igual. Continúa, se queres... No, a ver, no programa que chega a xente está posto por horas nas prazas, e quen actúa. E nada máis, son todas as corais que hai na cidade. As que se dá cabida. A ver, eu un pouco o que dixen un pouco ao principio, o tema non é a calidade dos artistas, porque a verdade eu creo que a calidade das artistas e dos artistas creo que está absolutamente fora de toda dúbida e é un orgullo, a verdade, telos presentes. Pero sí que a verdade, a sensación que temos é a sensación de pouca renovación. Eu creo que Santiago ten un potencial cultural enorme e neste sentido o que é en canto as festas, pero tamén en canto o que é a oferta de concertos ao longo do ano, eu creo que temos que facer unha aposta moito máis ambiciosa, máis diversificada, e da man tamén dos promotores privados, algo que realmente, por exemplo, eu tuve a oportunidade de comprobar un pouquiño todo o cartel, por exemplo, de A Coruña para todo o ano, a verdade, e algo que no Concello da Coruña están facendo eu creo que con bastante éxito, a verdade, e están traendo pois artistas de talla nacional importantes, local, canto digo el local de Galicia, tamén internacionais, pois eu creo que nomes que realmente pois tamén ten un efecto, porque, a ver, somos conscientes que as festas picheleiras son festas pois para santiaguesas e para santiaguesas, pero tamén se conseguimos, evidentemente, pero tamén se conseguimos traer xente da fora, pois en última instancia, pois tamén axudar a dinamizar a economía, eu creo que é un factor moi positivo. Pero eu creo que o foco non só podemos poñer nas festas da Ascensión, sino tamén en toda a programación que se pode facer neste concello, non só promovido directamente polo concello, sino tamén da man de promotores privados ao longo de todo o ano. Eu creo que aí temos un traballo moi importante que facer, porque a igual que o turismo deportivo pois tamén axuda a dinamizar e a desestacionalizar pois a noso turismo, valga a redundancia, pois o turismo tamén de concertos ou cultural, pois tamén eu creo que pode ter un efecto moi importante en Santiago. E ademais eu creo que temos instalacións capacitadas e capaces de albergar ese tipo de eventos. Estaba pedindo a palabra Xanduro. Que eu creo que ese tipo de programación que di Marta está collendo ahora mismo bastante velocidade de cruceiro na nosa cidade, porque temos dous equipamentos, un recentemente arranxado que é o Pazo de Congresos e máis evidentemente o multiusos, e creo que ao longo deste ano está habendo concertos con relativa frecuencia, hai que compaxinar o multiusos co Obradoiro e con todos os que participan, tampouco está disponible, pero hubo bastantes concertos. Este día 13, por exemplo, posimos ter dous concertos diversos, temos a Camela no multiusos e máis el último da fila. Acabou a programación do Concello da Coruña, verdad? Claro, que veu da Coruña para aquí. Estáse facendo traballo, evidentemente. Pero eu creo que temos moita marxe de mellora, as cousas como son, e temos capacidade, ademais. Non discuto iso, Marta, pero quero poñer en valor o que se fai, porque eu sei o que se fai, porque como son responsable da Policía Local, pois sei o que lle custa ao Concello en traballo e en dedicación por facer todas estas cousas, e xa non falemos do son do camiño. Pero sí que estou de acordo con Marta de que sería interesante abrir o debate das entradas ou non dos concertos. A miña aposta inicial é que os concertos deberían ser gratis, porque deberíamos ter dereitos todos como cidadán,
achegarnos eles e poder acceder. E as situacións económicas son diversas e tal. Entón, como festas propias, picheleiras, eu creo que os concertos deben ser gratuitas. Pero non descarto que me convenzan de que algún concerto puntual creo que podemos que pagar. Combinar. Eu creo que é algo a analizar, a verdade, eu tampouco teño datos agora, ni moito menos, pero é un tema que sempre está aí no run. Eu creo que é algo a analizar en detalle, con datos, e, bueno, para tomar un poquinho de decisións, porque, bueno, tamén son consciente que non todo o mundo pode ir a concertos que a veces algúns costan bastante as cousas como son. Sí, estaba pedindo Nerea e despois Pilar. Estamos falando de Santiago, que é un concello grande que conta cun presuposto bastante grande para unhas festas como tal, e non hai concellos moito máis pequenos con menos presuposto e non teñen que poñer concertos con entrada para poder ir a ver artistas que estamos traendo aquí ou artistas de moito máis calado a nivel nacional, e estamos ante un goberno que non sabe atraer turismo e falamos de que dependemos do ascenso ou non do Obradoiro para atraer turismo aquí á cidade. Estás confundindo. Eu solo quería decir unha cousa. Eu solo quería decir unha cousa, unha pequena puntualización. A ver, eu coñezo o orzamento do Concello de Santiago e son consciente que si queremos, é dicir, que toda a promoción de concertos que se poida facer ao longo do ano, incluído tamén nas festas, tense que facer tamén da man de promotores privados, porque non dá, é dicir, créeme que non dá. E como fan as comisións de festas? Son comisións, como acabas de decir, son comisións, cobran cuota. Claro, e o Concello tamén ten moito máis carto que as cuotas que se cobran. No, a ver, non mesturemos, Nerea, porque eu creo que hai que falar con datos, quero dicir, é moi importante, é dicir, as comisións fan unha labor, tamén lo digo un pouco por experiencia, fan unha labor bastante importante, pero son ámbitos distintos. E tamén entendo, é dicir, o Concello de Santiago non pode dedicar X cantidade á promoción de festas, porque as marxes son as que son e as necesidades son moitas. Dito isto, eu creo que onde o Concello se pode facer unha labor máis importante da man dos promotores privados, e o mellor sí que hai que falar de corroborar. Creo que en Coruña, de feito, todos estes concertos, pois Bryan Adams, Alejandro Sanz, Aitana, Tom Jones, que creo que veñen todos estes ao Coliseums, todos estes son cobrando, o sea, quero decir, é promoción privada. É promoción privada, pero eu creo que aí, eu creo que temos aí un espazo bastante importante que traballar, a verdade, pero dicir, combinando unha cousa con outra. Nin traballa, nin xestiona, nin planifica. Entonces, ai, madre. Algún outro tópico, Nerea, que queras colocar, dios todos agora e así xa podemos seguir co debate. Estaba pedindo Pilar a palabra. Eu digo que moitas veces cando se fala de que non hai concertos importantes nin promoción privada na cidade, non sei se é descoñecendo, porque na liña do que decía Xan, é certo que ti cando miras a xenda entre Palacio de Congresos, Auditorio de Galicia, salas privadas, porque están as salas de Santiago con concertos moi importantes. Eu a verdade é que case todas as fins de semana a mí non me dá, non dou atendido a todo o que me gustaría atender, non dou ido a todo o que me gustaría ir, non? Logo, despois do tema das entradas, eu non estou en contra de pagar por ir a un concerto, porque eu tamén moito na liña do que tanto Xan como Marta dicían, ti traeron a artista estilo Rosalén, por exemplo, son 80.000 euros. Nos con cartos públicos, se vamos a iso, tes que cobrar un mínimo de entrada. E pois hai artistas que non veñen se non é pagando entrada. Eu, por exemplo, hai 15 días fun a ver a Rodrigo Cuevas a Coruña, que me encanta. Eu tamén estaba. Pois non te vi. Hai que non ven se non é con entrada. Entonces, eu non estou en contra de que haxa que pagar. Que pasa? Ti o día que faz un concerto de pago, terás que dar unha alternativa para a xente, efectivamente, que non pode pagar o concerto e é día de festa, teña onde disfrutar e onde ir a un concerto. Simplemente iso. Marta, estabas pedindo... Sí, eu solo quería decir, ahora vai me dicir Pilar que sí, que iso xa estaba, eu a verdade é que igual non o teño moi controlado, que estaría ben que se publicitase nun solo sitio toda a oferta
cultural e de concertos que temos en Santiago, porque a veces sí que para encontrar a nós mismo, bueno, a mí me pasou un pouco para contrastar un pouquiño todas as ofertas que hai nas grandes cidades, a veces... Ou cando vexa non hai entrada. Costa un pouco cando queiras ir, xa pasou o concerto. Entonces, bueno, sí que estaría ben pois unificar toda E o Concello toda colaborou esa información. con concertos moi importantes que houve aquí, por exemplo, no de o Rapans, o Concello colaborou, ou concertos que hai no multiusos colabora o Concello. Bueno, claro, colabora coas medidas de seguridade, cos espazos tamén. E pero aparte diso, moitas veces, cando se di, se non pagas o caché, claro, é que o Concello non colabora. Mira, o Concello en todas as actividades que hai colabora, poñendo buses, que iso costa cartos, a limpeza, que iso costa cartos. Claro, eu organizo un concerto no multiusos de SAR como promotor privado, pero os buses ponos o Concello, a policía extra pon as horas extras pagas o Concello, a limpeza paga. Claro, Nerea, non é que menos, que eu non estou dicindo, pero a ver, non estou dicindo que non haxa que facer, pero quero dicir que nós estamos... É discutible que haxa que facer. Promotora privada, digo, bueno, vou facer un concerto no multiusos de SAR, pero logo despois o Concello só costalle cartos, e non está programando o Concello. Pero está colaborando o Concello. Claro, pero non aparecemos ali como colaboradores. A ver, Nerea, eu non estou en contra de que se fagan aquí concertos. Todo o contrario, todo o que se faga nesta cidade, vou para a cidade. O que digo é que nós, quero dicir, cando hai un concerto dun promotor privado no multiusos de SAR, ou, como dixan, no Palacio de Congresos, o Concello está colaborando. Pois como ten que ser, como todos os concellos, tendrá que colaborar con todo o que se fai no propio Concello. Non o estamos negando. Pero como que están criticando. Non o estou criticando, estou dicindo que a nós tamén nos repercute económicamente. Constatamos un feito. Un concerto de máis de 5.000 persoas necesita un retén de bombeiros, necesita determinado número de policías, protección civil evidentemente, e un plan de seguridade, bueno, pero que corresponde, quero dicir, aí comparto con Nerea que é a obriga que temos ao fin e ao cabo, cada vez que temos unha manifestación, cada vez que temos calquera cousa, temos que mobilizar operarios e recursos públicos. Sabedes que non, perfectamente. Que nos paga? O Partido Popular? No, claro que non, que cando gobernemos intentaremos facer un programa máis ambicioso. Eso tamén é un soño, Nerea. Soño que vivides vos. Sí, a ver, non estamos gobernando, te va un soño. Igual debíamos deixar a ciudadanía cando toque votar que decida ela en vez de decidiu nas eleccións, 11 concelleiros ten o Partido Popular. Non deste suma, por lo tanto, claro que decidiu a ciudadanía. Claro que decidiu, aí está a vista o resultado. Decidiu que a suma era de esquerdas, non era de dereitas. Quen ganou foi o Partido Popular, non nos enganemos. A suma dá de esquerdas, non dá de dereitas. Se nos poñemos a sumar, claro que todos suman. Hai que chegar a acordo. Eu só quería decir un pouco para centrar un pouco, non salirnos do tema, que bueno, nós o que lle pedimos ao goberno desde o Grupo Municipal Socialista é que se diversifique un poquinho máis a oferta con artistas pois de nacionais, internacionais. Eu creo que aquí agora a concelleira Pilar Dueiro deixounos aí un poquinho con sabor na boca dicindo que igual no Apóstol vamos a levar algunha sorpresa. Esperemos que... Bueno, sorpresa non, na línea do que fixemos o Apóstolo anterior, pois que viñeron internacionais e nacionais. Bueno, a ver, porque, bueno, a verdade é a sensación que hai, e iso quero deixalo claro, ou polo menos a sensación que eu escoito, que nós escoitamos, é unha sensación como de continuismo, de que isto se repite, de que se repite a historia. Entonces, bueno, hai cousas que se teñen que repetir porque xa son tradición, pero hai outras cousas, pois, os artistas, que realmente, pois, estaría ben pois, variar un poquinho de temática, bueno, pero bueno, dito isto, os artistas que veñen son moi bons artistas, eso hai que poñelo tamén en valor. Bueno, nós da crítica constructiva sempre tomamos nota. Xo dixen antes na entrevista con Álvaro que nós, por exemplo, algo que non había en anos anteriores era a orquestra do Mércores na Alameda, sí que nos dixeran xa en algunha ocasión que é certo que a xente, non todo o mundo vai ao concerto do Santiago Pop. Este ano hai orquestra ao Mércores e como esas outras cousas, entón das críticas constructivas sí que tomamos nota e aprendemos. Eu creo que as festas agora falamos da Ascensión, pero no Apóstolo houbo artistas nacionais, internacionais e daqui, creo que hai sitio para todos. As festas son como as cores. Nerea, que me estaba pedindo a palabra.
Estamos nos últimos minutos. Sí, me recalcar que son 4 días de festa, non hai nada para o rural. O cartel é moi pouco ambicioso para as festas que se merecía a nosa capital, unhas festas tan importantes como son as da Ascensión, e agardamos con moitas ansias e con moitas ganas de ver ese cartel do Apóstol, que sexa non velo unha semana antes e que veña un pouco máis detallado de forma digital, que aquí non sei como pasou no da Ascensión, que non ven detallado, e que o Concello siga colaborando con privado e sin privado e no que sexa, porque o que ten que potenciar é todo o que veña para aquí, para a nosa cidade. Pilar, queres respostar ao que acaba de dicir? No, invitar a xente a que veña a festa, que o pase ben, e que son días de alegría, para iso se fai a festa. Bueno, pois o que sí que queda claro é que temos por diante pois as festas da nosa cidade. A ver se o tempo acompaña, non? Que agardamos Nunca, que sí. un galego nunca choveu nunca encolleu coa chuvia. Así Como? que un Nunca? galego nunca encolleu coa chuvia. Bueno, home, pero mellor Pilar, Bueno, pues, toda... se sale o sol, O sol sempre. O sol sai todos os días. Toda a Bueno. programación que se pode consultar na página web santiagodecompostela.gal para estes días de festa, no que nos agardan moitísimas actividades, todas elas de balde, e tamén pois de novo esas grandes citas tradicionais de Compostela. Dende aquí desecharlles aos 4 pois que pasen unhas moi felices festas da Ascensión, que disfrutemos todos xuntos moito nestes días. Graciñas. Gracias. Gracias a vos.